Bueno, pois neste segundo día aquí en Lisboa, na Conferencia dos Océanos da ONU, a verdade é que estoume decatando de que a xente nova, a mocidade tanto investigadora como a toda a mocidade do planeta ten moito que dicir neste tema, que, bueno, nesta loita que estamos tendo, non, pola sustentabilidade dos océanos e do planeta en xeral. Realmente hai un montón de iniciativas, algunhas delas son máis, como os Fridays for the Future, por exemplo, pero estou descubrindo que hai un montón de iniciativas e un montón de persoas moi novas, que teñen moitísima ilusión, que teñen moitísimo coñecemento e moitísimas ganas de hacer cousas. E o que está claro e o que está quedando tamén moi claro, non solamente polo que di a xente nova, senón tamén polo que di a xente máis adulta, máis senior, é que non podemos ser un tapón para que esta xente actúe, senón que temos que ser un catalizador para que esta xente poda levar a cabo o que quere facer, que é mellorar o planeta e mellorar o seu futuro e o futuro de todos e todas. Entón, nada, eu penso que esa é unha das miñas leccións que me levo desta conferencia, que ainda hai esperanza e que gran parte desa esperanza está depositada na xente máis nova.